Fasme ver no amanecer no páxaro que atravesa polo ceo, na cometa de color e no vento que ninguén pode coller. Darlle vida a realidade gris, coas estrelas camiñar, coa lúa parola, poder sentir máis quente o sol. Gústame xogar a ser a cometa que no vento ven e vai, e falar cos animais, compartir o meu silencio con alguén. Pra ser libre hai que saber voar, ver colores que non hai, ser lume non queimar, ser aire non